Ola e benvidos a unha nova análise en vídeo para Mallando no Android. Desta vez temos connosco un dos novos terminais de HTC, o Incredible S, unha destas novas creacións que fan dos smartphones Android pois realmente dispositivos impresionantes. Imos comenzar esta análise dun xeito diferente ás que solemos facer, porque a verdade é que a carcasa traseira é un pouco complicada de sacar. Entón, pois, para que vexades como é por dentro e como instalar ya a tarxeta SIM. Ben, se damos a volta, xa temos aquí aberto, temos aquí a ranura da SIM, imos de colocala. Estaría colocada. E aquí, non se ve moito, pero é a entrada da tarxeta micro SD para almacenaxe de datos. Colocamos a batería e a carcasa traseira, xa vedes que é moi faciliño de colocar. Ben, este terminal mide 120 por 64 por 11,7 milímetros de grosor na parte máis grosa e pesa 135,5 gramos. É un terminal que ao tacto é moi resistente, pero sen embargo non é moi pesado. A verdade é que é moi cómodo. E como vedes, pois na parte traseira ten estas pequenas ondulacións que fan que agarralo sexa unha maravilla, vamos. A verdade é que me impresionou. Vedes que está fabricado en plástico, nun plástico liso. Bueno, a mí me pareceu moi cómodo. A súa pantalla, pois a verdade é que tamén impresiona. Son 4 polgadas que fan que ver vídeos multimedia, sobre todo eso. A navegación é moi cómoda, a lectura de xornais é moi cómoda, pero onde realmente se nota é na reproducción de vídeos multimedia. Vexamos, pois, que hai nos laterais. Neste lateral atopámonos as teclas de volumen, arriba e abaixo, e tamén a entrada micro USB, que nos servirá tanto para cargar o móvil como para conectalo co ordenador, como xa estamos acostumbrados, non? Na parte inferior temos o micrófono e tamén a rendixe a través da cal pois abrimos a tapa traseira. O outro lateral o temos totalmente libre e na parte superior pois temos aquí o botón de acendido, un micrófono cancelador de ruido e esta entrada que é a entrada de jack, de audio jack para os máis libres ou para escoitar tamén os cascos. Conta con dúas cámaras, unha frontal que é VGA, e na parte superior tamén conta co altavoz e o flash LED para indicar pois, a carga ou os avisos de chamadas, mensaxes, mails, o que sexa. E xa na parte posterior pois temos un altavoz que se ve grandeciño e a verdade é que soa moi ben. E a cámara, que é unha cámara de 8 megapíxeles con doble flash LED. Por suposto, grava en alta definición. Ben equipado con un procesador Qualcomm de 1 GHz e internamente pois, conta con 1,1 GB de memoria ROM e 768 MB de RAM. E basicamente, pois isto é o hardware do dispositivo. Logo, pois conta con todas esas especificacións que xa son habituais, como GPS, Bluetooth, Wi-Fi, que, bueno, xa se dan por supostas. Mais nada, vémonos en seguintes análises de Mallando no Android.